Emocionastevos tanto co fresquiño. Digo que entramos así, que non dicemos nin hoxe. Entramos así a cobertor. La verdad, estamos apagados. Sí, o tal porque non se vi. Me están aceptando todas. Las que quedaron me las están aceptando y esa es la única. Bueno, empezamos entonces. Bueno, porque tenemos otra Boas tardes, vamos dar comezo a sesión extraordinaria do Pleno da Corporación, ainda que con carácter ordinario, que sustituye ao Pleno ordinario, sendo 31 de xullo de 2024. O primeiro punto no orden do día, aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior, correspondente ao 14 do 5 do 2024. Alguna cuestión? Sometemos entonces a votación, entendo por unanimidade, aprobase por unanimidade a acta da sesión do 14 do 5 do 2024. Punto número 2, resolucións adoptadas por a Alcaldía dende a última sesión, dar conta de que están en Secretaría os expedientes e as resolucións ali para a consulta de todos os membros da Corporación. Punto número 3, calendario de festivos locais, aprobación se procede das festas locais para o ano 2025. Ten a palabra Alberto Conde. Boas tardes. Como en anos anteriores traemos ao pleno a aprobación dos festivos locais que consideramos deben coincidir coa celebracións do Entroido e da Festa do Boi por ser celebracións consolidadas xa e con moita participación de veciños, veciñas e visitantes. E, polo tanto, facemos a proposta de festas locais para o ano 2025, o 4 de marzo, martes de Entroido, e o 20 de xuño, venres do Boi. Por parte dos grupos, Grupo Popular. Bueno, vamos a discrepar evidentemente. Estamos de acordo ca proposta da Festa do Boi, como é natural. Non seguimos sen estar de acordo e, ademais, creo que obxectivamente non é razoable que o martes de Entroido que sea festivo local, porque non é unha festa especialmente vinculada a Allariz e o que se fai é favorecer que a xente que está en Allariz que vaya a outras celebracións, pero non a celebración propia que vai haber en Allariz. Entón, creemos que a festa tradicional de Allariz é San Bieito, e pensamos que o segundo festivo local debía ser o venres de San Bieito. Ademais, quero facer unha chamada. Parece que teñen tan metida en profundidade o tema de San Bieito que hasta no documento de información do PERI que se está agora preparando, olvidáronse das festas, da relación de festas que hai a de San Bieito. Puxeron todas as que hai, todas. Festas e celebracións de todo tipo. Pero na memoria informativa do PERI do casco histórico olvidáronse casualmente da festa de San Bieito, e que teñen tan asimilado o tema de que parece que se quere que desapareza. É como se estuveran poñendo todos os medios, incluso a nivel documental, para que desapareza, e non existe. É como se fora unha festa que, sí, houve un tempo que houve festa de San Bieito, pero, xa non existe. Creemos que tradicionalmente a festa de San Bieito ten un peso que se debe de respetar, que agora mellor hai outras festas que teñen máis trascendencia, pode ser, non hai problema ningún, pero comparar o martes de Entroido con as festas de San Bieito penso que non ten ningún sentido e propoñemos unha vez máis de que a segunda festa local sea o venres de San Bieito. Partido Socialista. Estamos de acordo con que se sean as datas que acaban de decir. Vale, eu, por non alongar máis isto, que efectivamente é un debate de todos os anos, que nada máis non se da a nosa intención que as festas de San Bieito, que as festas patronais desaparezca. En todo caso, o concelleiro do Partido Popular sabe perfectamente que, por desgracia, o documento do Plan Especial do Casco ten máis dun error, máis de un, e que nós non pasamos esa relación, sino que dentro da documentación que les fixeron e que indagaron, eu teño máis apuntes feitos que ese error, hai bastantes máis en moitas das cuestións que fan e faltan moitas máis cousas que esas, e desde logo non é unha cuestión que fixéramos nós, de feito, se lle comentou a eles que faltaban moitas das actuacións que dicen e en algunhas das que propoñen, ademais, estamos completamente en desacordo, incluso, con algunhas das cuestións que veñen en esa memoria,
E iso foi unha das cuestións, esos erros os que motivaron que se retrasara esa aprobación inicial. E que, por outro lado, tamén agradecemos a colaboración que se está levando a cabo para detectar todos esos erros que están en ese documento, que, por outro lado, habida conta de que é un contrato sustancial, a verdade que xa que facer unha labor de revisión non unha vez, ni dúas, ni tres, ni cuatro, sino non sei cuántas veces, en algunhas veces da mesma ficha para que sigan vindo os mesmos errores, a final é que, efectivamente acaba incluso hasta desesperando un pouco, non? Pero en todo caso ten máis que ver con isto, con que nos queramos eliminar as festas patronais, que desde logo para nada, non? Sometemos entonces a votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois apróbase cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e co voto en contra do Partido Popular. Punto número 4. Convenio entre a Secretaría de Estado de Seguridade, a Dirección Xeral da Policía e o Concello de Allariz para a instalación dun posto de actualización de documentación. Aprobación se procede. Ten a palabra o Tenente de Alcalde Bernardo Varela. Sí, esta é unha proposta que nos chegou desde a subdelegación do Goberno do Concello, que a verdade é que inicialmente, cando chegou, dixeralle a alcaldesa que nos querían poñer outro destes puntos que, ao final, temos que acabar atendendo nós con persoal propio para facer unha función que non é nosa, pero, despois de ter a alcaldesa, neste caso, unha reunión ca subdelegación do Goberno, pois viuse que non era exactamente eso, sino que en realidade esta sí que é unha máquina que é autónoma, que non necesita ali casa personal municipal para darlle... Si funciona. Pois si funciona, pero se non funciona, xa non funciona. Carlos, a liña da DSL, probablemente. Bueno, igual nos servicios, non hai servicios sociais, a ver, ahora nos aquí non estamos tendo moitos problemas, desde que conectamos fibra, non. Bueno, pois estos son uns equipos POD que serán utilizados nos procesos de actualización de datos do DNI. Non exactamente para actualizar o DNI, que eso será outro proceso que haberá a posteriori, e que non que é para a renovación de certificados electrónicos e o cambio de claves de acceso a certificados electrónicos. Esta máquina estará físicamente ubicada aquí no propio Concello, no descansillo da primeira planta. Nós, como Concello, o que nos comprometemos é a deixar o espacio, a facilitar unha toma de corriente, unha toma de red, a asumir os gastos de mantenimento do espacio e a asumir a contratación e pago dos consumos enerxéticos que xa van dentro do propio Concello. E esa é, entendemos que, polo tanto, é unha ventaxa para os veciños para que podan vir facer aquí esta actuación e a nosa proposta é aprobar este convenio. Por parte do Grupo Popular? Bueno, foi ampliamente explicado durante a comisión. Unha das preguntas que iba a facer xa respondeu o concelleiro Bernardo ahora mismo, que era o tema de si sería necesario personal de apoio. Pois se ven algunha persona, pois todos sabemos que sí, son máquinas absolutamente autónomas, pero moitas veces as persoas maiores que lle pasan un caixeiro dun banco tamén, para facer algunha xestión puntual, pois se lían, se enredan e non son fáciles, e temos moita xente maior. Nos estamos, por suposto, lógicamente, encantados con que se instale ese punto PAD no noso Concello e que de aquí a 2 anos, pois, ademais, avance a ser un punto onde se poda renovar o DNI e demais, porque é unha comodidade para toda a poboación. Si podíamos facer, deixo unha proposta ao aire, se se quere tomar en conta, o sea, non é... pero igual, como se fixen outros concellos onde se quedaron sen bancos, se instalaron caixeiros nos propios concellos, as persoas maiores deuses algunha forma de formación ou para que soupesen utilizar a máquina, digamos, para que non interrumpan a labor dos funcionarios ou eso cando chegan que non saben que botonciño tocar ou que facer. É unha suxerencia, se quere tomar en conta, pois o mesmo que se fai en outro tipo de actividades, pois implementala desde o Concello, un pequeno manualiño para as persoas maiores que se pode facer dende servicios sociais, e demais, porque para a xente, os que estamos xa máis ou menos acostumados a funcionar neste tipo de novas tecnoloxías que non temos máis remedio, pero bueno, somos conscientes de que temos unha poboación tamén moi envellecida que lle vai a facilitar a vida, pero que seguramente requiran en algún momento axuda porque poñense nerviosos e non saben como funcionar. Por a nosa banda vamos a votar a favor, lógicamente, porque é un avance para os servicios do noso Concello, non ter que desplazarnos.
Partido Socialista? Concordamos coa proposta da señora do Porto, no senso de que haxe alguén que poda botar unha man se hai algunha persoa maior. No caso da formación non o vexo tanto, porque esquecen as cousas, é complicado. Bueno, hai unha aclaración aí, vamos a ver, estamos falando dunhos equipos para renovación, o sea, quen o fai xa ten formación, xa ten o certificado electrónico, ven a facer a renovación, as clases electrónicas, por tanto, xa ten coñecemento para poder facer uso desto, non son expedición de novos certificados ni demais, non? E despois, dentro do que ten que ver ca formación con novas tecnoloxías, nós sí que dentro da programación do Fogar dos Maiores temos durante todo o ano, temos a formación para intentar acortar esa brecha que poda existir coa xente maior. Sin embargo, neste caso é diferente, porque que se vai a chegar en principio a este punto sí que xa ten o certificado electrónico, ven a facer a renovación ou ven a facer a renovación dunha clave, non? Entón, o normal é que xa teña coñecemento porque xa o manexa, non? Se a maioría dos nosos pais o facemos nós. Que certamente, seguramente veñan acompañados por un familiar, por un fillo, porque meu pai se ten... Poño o caso, miña casa, se ten que ir a renovalo el solo dunha máquina, le vai a dar o parraque ali mesmo, o sea, se non está alguén dicéndolle donde premer, o sea, sabe sacar cartos do caixeiro e se acabou. E non é unha persona tampouco que digamos que non se manexara na vida, pero facer unha transferencia a través de un ordenador ou un móvil sería incapaz, o sea, renovar o certificado, que estou convencida que sería incapaz, temos que ir con ele, é unha cuestión de que, bueno, a veces o que teñen e seguramente o vedes cando facedes as formacións, que me consta que se fan no centro dos maiores de novas tecnoloxías, a xente o que ten é medo a elas, unha vez que perde o medo, bueno, pensan sempre que van a estropear algo cando tocan ou poñense nerviosos para ler. Era unha suxerencia sin máis, pouco para un debate. Sí, bueno, iremos vendo a evolución e a ver efectivamente o funcionamento. Sometemos entonces a votación, votos a favor. Apróbase por unanimidade a sinatura do convenio coa Dirección Xeral de Policía. Facer unha puntualización só o que ten que ver con este asunto, para información tamén de todo o pleno da corporación. Cando se fixo a reunión relativa a este convenio, solicitamos tamén que se pudera facer a renovación dos DNIs. A contestación que se nos deu é que se podería facer a finales deste ano, pero con 2 visitas, pero que a partir de xaneiro do ano que ven, e nós xa fixemos a solicitude para facelo así, se podería facer con unha única visita, terían unidades móviles, de maneira que se podería facer a renovación e levar xa o rematar xa o proceso igual que nas oficinas, levar o teu propio DNI sin ter que facer unha segunda visita, que é o que sucede cas unidades móviles que teñen un funcionamento agora mesmo. Entón, a partir de xaneiro tiñan as unidades móviles, entón nós esperamos tamén que entre finales deste ano e principios do ano seguinte, desde logo, na reunión mostraron toda a disposición que se pudera facer tamén entonces a renovación aquí dos DNIs, que eso sí que, afecta sí que de forma moi xeralizada o conxunto da poboación, non? Vale, punto número 5, convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para as diferentes categorías dos corpos de policía local e as plazas de auxiliares de policía local entre o vicepresidencia primeira do Goberno e o Concello de Allariz. Renuncia si procede. Ten a palabra o teniente de alcalde Bernardo Varela. Efectivamente, esta é unha proposta para a resolución dese convenio, polo menos temporalmente, e explicamos o porqué, que habría que facer despois unha posterior renovación. Este convenio que nos permitía era, sobre todo, neste caso, que as plazas de auxiliares de policía local foran directamente do listado que xa ten a propia AGAS, a Axencia Galega de Seguridade. O problema con que nos atopamos agora mesmo é que nos xurde a finais do ano pasado, non sei se é de coñecemento de todo o pleno, pero nos pide un traslado á Policía Local, é algo que, desgraciadamente, a Lei de Cooperación de Policía Local, eles entenden que é positivo, nos entendemos que para os pequenos concellos é un problema, porque lles permite aos policías locales que tras levar 2 anos nun concello poden pedir por mobilidade o traslado, co cual o problema que temos os concellos pequenos é que os nosos policías locales fan os cursos, pasan os 2 anos e se nos van do concello. Neste caso,
xa digo, a finais do ano pasado, non xur desta circunstancia, e o que marca o propio convenio que tiñamos asinado é que durante o mes de xaneiro é cando tes que indicar se queres que saque algunha plaza a propia Xunta de Galicia. A verdade é que durante o mes de xaneiro non o fixemos, porque xa digo que isto foi todo inmediato, e nos vemos agora na disyuntiva de que se non facemos isto e sacamos unha plaza, ata o ano que ven non poderíamos solicitalo. Pero o problema non é ese. O problema é que, ademais, ti solicitarías a plaza a principios do ano que ven, no mes de xaneiro, pero a plaza non se convocaría ata finais do ano pasado e a formación sería para o ano seguinte, porque as formacións tamén só as organizan nun momento determinado do ano, coincidindo ca gasto. Entón, nós o que pretendemos é apurar o proceso, poder facer esa plaza para que esa plaza se convoque e xa este con unha persoa ocupándoa cando se faga a formación a inicios do 2025, porque senón isto volvería a retrasarnos e, bueno, sería un problema nese senso, non? Entón, por eso facemos esta proposta de resolución para poder agilizar o proceso e non estar, en realidad, nos iríamos a 2 anos vista. Ese é un pouco a explicación. Parte dos grupos, Grupo Popular. Bueno, pues, entendemos que se aproba por unanimidade, sí. Entonces, pues, queda aprobado por unanimidade a renuncia ao convenio. Punto número 6, se non hai inconvinte por parte dos membros da corporación, faríamos como sempre, daríamos conta do punto número 6 e número 7 conxuntamente e despois votaríamos por separado, porque, como sempre, a votación en Reatur se constituye o pleno da corporación e Xunta Local e Xunta Xeral de Accionistas e, por tanto, a votación sería por separado. Conforme, como sempre, vale. Bueno, pues dar conta, entonces, como se fixo na Comisión Especial de Contas, que o estado da liquidación do orzamento no que ten que ver cos ingresos partía dunhas previsións iniciais de 6.663.989 euros. Finalmente, recoñeceronse unhos dereitos de 6.799.965,29 euros, por tanto, por encima das previsións. O comportamento que tiveron os diferentes capítulos tamén ten un comportamento similar, no que ten que ver con impostos directos, indirectos, tasas, precios públicos, se está por encima incluso das previsións, e no que ten que ver tamén, sobre todo, ca consecución de financiación para diferentes actuacións tamén incrementa e, por lo tanto, eso dá como resultado final que teñamos casi 200.000 euros, estemos 200.000 euros casi por encima do que se preveía inicialmente. No que ten que ver cos gastos, o capítulo de personal ascendeu a 2.568.000 euros, dunha previsión inicial de 2.667.000, no que ten que ver cos gastos corrientes en bens e servicios en 2.694.773 euros, aí bastante por encima do que estaba previsto no orzamento de 2.529.000. Se recordan os membros da corporación, foi necesario facer ao longo do exercicio máis dunha modificación de créditos para asumir os incrementos, o incremento dos precios en moitos dos bens que consume este Concello, que tiña que ver sobre todo ca enerxía eléctrica e co gasóleo, cos combustibles. No que ten que ver cos gastos financeiros tamén se incrementaron os intereses e, por lo tanto, tamén dunha previsión inicial que tiñamos, houve que tamén facer modificacións de créditos para poder acometer o pago desos gastos. No que ten que ver coas transferencias corrientes, aí había unha previsión inicial de 19.500 euros e finalmente hai unha obligación recoñecida de 14.896 euros, e no que ten que ver cas inversións, partíamos dunha previsión inicial de 1.223.000 e hai unhas obrigas recoñecidas netas de 1.037.124 euros que, xunto cos pasivos financeiros que estaban previstos tal e co compromiso que temos de amortización de débeda, dá unhas obrigas recoñecidas netas de 6.537.000 euros. Iso, en términos xerais, o que significa é que a liquidación do orzamento nos dá un resultado presupuestario de 226.495 euros, con haber realizados os axustes, tanto os créditos financiados con remanente de tesorería para gastos xerais
como as desviacións positivas e negativas de exercicio, pois nos queda ese resultado presupuestario axustado en 299.428,67 euros. No que ten que ver co remanente de tesourería, ao final o remanente ascende a 579.903,54 euros e, por tanto, todos os informes de Secretaría e Intervención avalan o estado das contas no que ten que ver co cumprimento de todos os criterios, a pesar de que as reglas fiscais aínda non estaban en vigor. Sí que aparece reflexado, vistos estes números e estes datos, o cumprimento do que serían esas obrigas en outros momentos, pero que este orzamento do 2023, esta liquidación do 2023 tamén cumpría. No que ten que ver co período medio de cobro, aí non hai melloras, estamos en 148,68 días. Aí temos explicado máis dunha ocasión o problema que supón cobrar as subvencións de maneira tan tardía, e, por lo tanto, ese período medio de cobro non hai forma de baixar desos 148,68 días. Si que o período medio de pago seguimos estando en uns estándares realmente bons, en 21,71 días, a pesar de que houve diferentes dificultades no que tiña que ver co Departamento de Tesourería e Intervención por o tema de persoal, e a pesar deso que en algún trimestre pudo haber así algún retraso, ainda así sin exceder os 30 días, pero nos deixou unha media, en lugar dos 16 euros que estuvemos en moitos dos trimestres, 16 días, en moitos trimestres, unha media de 21,71, que está realmente ben. En cuanto a execución do orzamento de gastos, estamos no 0,90, tamén, por tanto, é un moi bo indicador, e na execución do orzamento de ingresos no 0,93, co cual na práctica estamos prácticamente cunhas execucións que son do 100%, na práctica, casi na totalidade do que está previsto. Tamén están contabilizadas as liñas de crédito formalizadas con a banca, e como se sabe xa, foron liquidadas as operacións de tesourería que tiñamos co préstamos que tiñamos para financiar a intervención do IDAI, por lo tanto, ese Santander ICO que seguimos amortizando anualidade tras anualidade. No que ten que ver coa empresa municipal, con Reatur, o importe neto da cifra de negocios ascendeu a 285.465 euros, que, sumado ao resto de ingresos de explotación, en 96.671 euros máis, nos dá unha cifra que ronda os 400.000 euros de ingresos netos. Hai unha cuestión que creo que é relevante tamén e que dá conta tamén do compromiso de ir amortizando toda esa débeda que tanto o Concello como a empresa municipal tiña, e é que, a día de hoxe tamén a empresa municipal ten amortizados os seus préstamos. O único que queda pendiente son 10.000 euros, que foi necesario acollerse a ese préstamo ICO COVID cando foi a pandemia, e aí foi amortizando xa parte desos 25.000 euros que se solicitaran para soportar aquela situación, e, por tanto, pendientes de amortizar soamente 10.000 euros. Por lo tanto, no seu conxunto, pensamos que presentamos unhas contas que dan idea do compromiso que hai por ter non só saneadas as finanzas municipales, sino tamén as da propia empresa pública, que dan conta tamén de que se fixo unha execución do orzamento co rigor suficiente que fixera posible que alcanzáramos prácticamente todos os capítulos, e incluso en algúns os superáramos as previsións que inicialmente estaban feitas, e que creemos que van na liña do que nos tiñamos comprometido hai anos xa, de facer esa regularización de todas as contas das empresas e do propio Concello, que nos permitiran afrontar as situacións que nos poden vir dadas no futuro, con unha situación económica que nos permita facelo sin problemas que podemos ter en outros momentos. Por iso, este grupo de goberno somete a debate esta conta xeral e anuncia xa, lóxicamente, que o noso voto vai a ser favorable.
Sí, por favor. Grupos. Bueno, pois, a verdade, con todo o respeto polos 6 homes que nos acompañan neste salón plenario, vou dicir, para non botar as mesmas flores que lle botei o ano pasado a Cristina, porque senón sería reiterativo e tampouco é cuestión. Pero a verdade que as mulleres gobernan moitísimo mellor as finanzas que os homes, polo menos que a precederon a ela. A herencia que recibiu é a que recibiu, a que todos coñecíamos, e ainda que ela tamén formaba parte dese grupo de goberno, seguramente non tomaba as decisións que agora pode tomar autónomamente. Dito isto, evidentemente, a mellora nas contas é brutal e non hai debate, non pode haber debate, o sea, non temos nada que decir. Poderemos discrepar en 100.000 cousas e pedir ou propoñer diferentes actuacións, pero non temos máis que decir. Entonces, boa xestión, felicito. Nos vamos a absternos, como sempre, porque tampouco fixemos unha labor exhaustiva de comprobación como facíamos en tempos. Pensamos que agora non é necesario, porque os datos que se dan son os que se dan, e vamos a absternos neste caso. Tamén a felicitamos por o cambio que deu a empresa Reatur, porque tamén tuvo tempos moi complexos, con moitísima débeda, e a verdade é que un ten que ter a gallardía para decir, a valentía para decir as cousas que se fan mal cando se fan mal, e decilas con educación, pero decilas, e tamén a gallardía de recoñecer cando se fan ben. E si sorprendente, Cristina, non te emociones, fai o favor. No. Si sorprendente o cambio que financieramente levou este Concello, casi máis sorprendente por o que se fixo en Reatur. O sea, porque estuvemos en situacións moi críticas. Entón, bueno, Por parte do Grupo Socialista. Pois nada, felicidades pola xestión de todo o equipo e nada, seguir adiante. Bueno, pois eu, en nombre de todo o equipo, gracias. É verdad que se agradece, quero dicir que efectivamente, cando hai críticas as hai, pero tamén se agradece que tamén haxa palabras de recoñecemento como as que hai agora. En todo caso, no que ten que ver coa empresa municipal, hai os méritos son de Alberto, que é a persona que está ao frente da empresa municipal, e en todo caso, nos queremos agradecer as palabras que se teñen dado, e en todo o nombre do grupo de goberno quero agradecelo. Sometemos entonces quería facer unha puntualización, que en Reatur sempre, e non por a xestión, que acabo de avalala, sempre votamos en contra, porque aí sí que nós non podemos ter o acceso á documentación como se pode ter no Concello se a pedimos e dispoñemos. Entonces, simplemente por unha prevención legal que temos comentado en outros anos. É dicir, que non se considere o voto en contra que vamos a facer para Reatur como unha crítica, sino todo o contrario, quero ser coherente. O que pasa que, en base a que é algo que nós, así como no Concello, podemos ter acceso absolutamente a todos os expedientes de todo, en Reatur non, ni podemos facelo da mesma maneira. Entonces, quero aclarar a postura por eso. Vale, vamos a someterlo a votación de forma separada, en todo caso recordar que no punto número 6 na conta xeral lóxicamente vamos a votar como membros da Corporación Municipal. No punto número 7 o Pleno da Corporación Municipal constitúyese en Xunta Xeral de Accionistas, por lo tanto ten unha estructura similar a que pode ter o propio Concello, no que existe un grupo de goberno e despois existe un Pleno da Corporación. No caso de Reatur o mesmo tamén, nós somos a Xunta Xeral e despois o propio goberno que integran 3 concelleiros, e que se elixe cando se fai o pleno de organización. Entón, esa cuestión aí formal a que entendo que aludías. Que é o que me refiro por a implicación xurídica que se pode ter para todos os que estamos aquí, cada un de nós. Ben, pois sometemos entonces a votación o punto número 6, conta xeral 2023, aprobación definitiva, se procede. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e coa abstención do Partido Popular. Constituídos ora xa en Xunta Xeral de Accionistas de Reatur, sometemos a conta anual do exercicio 2023 da empresa municipal Reatur xa a votación. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Grupo Municipal do Partido Socialista e co voto en contra do Grupo Municipal do Partido Popular.
Punto número 8, non hai presentado rogos e preguntas por escrito, non sei se hai algún verbal que se queira facer. Sí. Nada, son relativas a Samamede e eran cousas básicas e esenciais para a vida da xente. Por exemplo, nas Bozas hai dúas persoas vivindo en casas independientes e ahora veñen dúas persoas máis de Andalucía a vivir ali e ni siquiera teñen agua potable. Dispoñen dese servicio, que é un servicio básico, entendemos que había que facilitarle por lo menos o acceso á agua de traída, agua potable. Tamén se queixan o veciño de Rivas Altas e do Río que tampouco teñen acceso ao alcantarillado. Un tema recorrente, pero están aí e todos os anos teñen a mesma queixa, e era para que quede constancia dese tema e logo, bueno, xa había falado con Carlos tamén da cousa. Se puxo luz na pista deportiva na zona do campo da Santa Lucía, pero entendemos os veciños que se pode mellorar, porque eso creemos que non é suficiente, porque hai que chegar ali, é proceso para encender a luz a un sitio completamente a escuras e hasta non chegas ali e de noite tú non podes, tens que entrar dentro do campo e acceder a unha chave de luz ali, que entendemos que tiene que haber hai postes que encender as luces para poder chegar ali, non sei se pode ser toda a noite ou presenciales, para poder chegar ao campo da Santa Lucía e poder encender unha luminaria. Chegase completamente a oscuras. E logo tamén hai varios puntos de luz en todo Samamede que se apagaron cando foi aquel apagón xeneralizado en moitos puntos de luz, que a día de hoxe aún había que volver a intentar encendelo porque é fundamental para o desenvolvemento da vida diaria dos vecinos. Pero isto se falaría con Carlos e se lle diría un poquinho cales son os que había que cambiar. Ben, pois tomamos nota do tema. En todo caso, hai algunhas destas cuestións no que ten que ver, por exemplo, co alcantarillado de Rivas Altas, que sí que se ten falado máis dunha ocasión as persoas que están afectadas, con Espina e Delfín, fixos un orzamento, explicose de tal, miráronse diferentes alternativas. De feito, nós, en casos como esos, estamos asumindo o 50% do coste da retirada desas augas negras dos pozos que teñen. E é verdad que en algúns casos, ademais, que se ten comentado que se estás na rede de saneamento non pagas, se estás así, pois que pagas o 50%, en realidad non é certo. Se tú estás na rede de saneamento, no recibo que pagas cada mes de auga, cada trimestre de auga, pagas o saneamento tamén. Por lo tanto, nós en esos casos asumimos tamén o 50% dese coste para ter un criterio similar a aqueles que non o teñen. Pero, bueno, aí é verdad que hai unha cuestión de bastante máis envergadura para falar e para debatir, porque é verdad que se atendemos incluso o propio catálogo de boas prácticas no que ten que ver co saneamento da Xunta de Galicia, o que se nos dice que en lugares como este non se instale saneamento, non se faga rede de saneamento, que o que hai que ver sistemas de saneamento alternativos para vivendas aisladas de unha sola, pero que non se fagan extensións de rede. É verdad que é máis que discutible, e nós aí o vemos tamén, porque temos o coste, ademais, do que suporía para esas dúas vivendas, por exemplo, o coste de facer extensións de rede da magnitude das que habería que facer extensións de rede para coller vivendas ailladas en algúns casos excede de cualquier criterio de eficacia, de eficiencia e de sentido. Estamos falando por encima dos 150.000 euros para atender dúas casas, por exemplo. Entón, sí que é verdad que hai que mirar diferentes, e iso é un pouco o debate que está habendo agora, no que ten que ver con esta infraestructura básica, non só aquí, senón isto ven de directrices europeas, que o debate que se está dando ahora mismo é que solucións se dan para estas vivendas diseminadas e para estas situacións que afectan a outros lugares, pero desde logo a Galicia dunha maneira importante. No que ten que ver co tema da luz, efectivamente en esa pista deportiva, en realidad inicialmente o que se nos pedir era unha luz con chave ali, fai cando se pediu. Nos é verdad que por luces, por camiños que non hai vivendas, pois é verdad que se empezamos a iluminar para chegar a sitios, camiños que non teñen vivendas, pois acabamos tendo unha rede de alumeado brutal, non? Pero, bueno, en todo caso, miraremos o tema. En algúns casos estamos dando solucións a cuestións que mellor se poden solventar a través de luces solares ou algunhas cuestións así. Entón, bueno, pois miraremos que posibilidades pode haber, e en todo caso, bueno, pois xa o miramos e o revisamos. O tema da agua potable nas Bozas?
Bueno, sí, eso está Bernardo con Espina Delfín con ese tema. Porque non teñen ni... O sea, hai 4 casas abertas e non teñen acceso a agua potable. Unha cousa un poquinho... Bueno, pero aí non vivía ninguén. Sí, pero Sí, pero bueno, era... Ninguén, e cando se fixo a rede no seu momento, igual que no de saneamento, pois hubo moita xente que non quería, ahora están as redes feitas e ahora sí que queremos, ahora sí que hai xente, bueno, naquele momento tamén había e non quixeron. Aí era un pouco que en donde non vivía ninguén, porque non vivía ninguén, ahora a xente fuxe a vivir para ali, comprou as casas con unhas características, comprou unas, evidentemente, sabendo que non había servicios, e ahora demandan os servizos. Fixose un orzamento por parte de Espina Delfín, que desde logo, cando se pediu inicialmente era unha casa, a que había ocupada unha persoa que traballa en Allariz, e, bueno, tampouco tiña sentido por unha casa, e agora eu con todo eso entraría dentro para min, vamos. Saben que aí temos que facer un contrato, que elaborar un contrato de cara ao ano que ven de auga e saneamento, con unha serie de melloras que, lóxicamente, lle exixiremos á empresa que estarán orzamentadas, e aí sería a oportunidade de facer no 25. Claro, que estamos mirando agora porque hai que facer iso. Tamén facer inversións deste tipo por conta do Concello, cando adentro dun ano vista vamos a ter esa posibilidade, pois é algo que hai que analizar e estar en esas, porque parece máis lóxico, non? Porque ademais despois quen vai a explotar... Que se consideren esas melloras a hora de facer sacar as piques. Efectivamente, eso é a pretensión que temos, e lóxicamente quen vai facer a explotación durante un período amplio vai ser a empresa, co cual lóxicamente parece exixible que sea a empresa que fa a inversión e non por conta de todos que lle paguen. Así foi a depuradora no seu momento. E por eso tuvemos esta carga con esta empresa durante estes... Aí a cuestión está en que nós o que estamos facendo é unha relación de todas as inversións que habría que facer, de todas as melloras da rede que había que facer, tanto en auga como en saneamento. Eso, unha vez que se teña toda esa relación cuantificada, nos dá a cantidade de inversión e en función desa cantidade pois tenemos que ver os anos de contrato, porque efectivamente, dependendo da cantidade a cuanto ascenda, pois lóxicamente pois tenemos que verlo. E entonces, bueno, é un proceso laborioso no que estamos metidos ahora para asegurarnos de que non temos necesidade de estar prorrogando o contrato, sino que podemos licitarlo en plazo de maneira que podamos aproveitar cuanto antes pois as posibilidades de inversión que se nos dan por ese contrato. Se lle parece ben, podemos facer algunhas aportacións das que durante todos estes anos tamén fomos traendo, como as que traían hoxe, para que as teñan por facilitar. Hai que pensar que dentro deso hai un objetivo tamén importante que temos e é de asegurarnos as melloras suficientes tamén para non ter pérdidas na rede, non? Quer dicir que hai unhas pérdidas importantes na rede, nós non somos dos peores, é verdad que nós cando vimos datos e vimos que estábamos polo 40%, 40-45% en algúns casos de pérdidas, ao final son millóns de litros de auga que tú sacas do río, que depuras, que estás con tratamento e que despois se perde na rede, non? E a verdade é que tiñamos así bastante disgusto, dando por feito que estábamos falando de un porcentaxe moi elevado. A nosa sorpresa foi cando nos dixeron que estamos baixísimos e que o normal está entre os 60 e os 70, e non nos dábamos crédito, non? Pero, bueno, iso é un gasto brutal o que supón. É verdade que, ora, cando falas cas empresas que se dedican a isto e falas con eles e falan desas medias, nós non pensábamos que estuéramos falando desos porcentaxes tan elevados, porque o coste brutal que supón eso, bombear e tratar tantos millóns de auga para que despois se perdan nas redes. Entón é verdade que nós temos como un dos obxectivos fundamentales é facer as melloras suficientes na rede para minimizar esas pérdidas de auga. Hai directrices europeas, ademais, que nos van a obligar tamén a que eso sexa así, e para nós é un bon momento tamén a renovación deste contrato para asegurar. Sí, hai bastantes cuestións que están xa identificadas, en outras non, e hai que facer un estudio, claro, moito máis exhaustivo que o anteproxecto que hai agora. Temos unha subvención concedida de 15.000 euros xa para un preestudio e acabamos de solicitar outra a semana pasada que diría 50 e pico mil euros para un estudio máis pormenorizado, independentemente de que isto tamén entraría por conta da concesionaria. Pero, bueno, é complexo, o sea, porque e despois aí nese 40% hai que pensar que hai unha parte que son perdas e outra parte que son roubos, que eso tamén é algo significativo, é algo que é moi significativo e que, bueno, en zonas industriales incluso supón unha boa parte do que estábamos a falar.
Eso tamén é certo que a través dun programa que se estableceu ca Diputación de Ourense, seguramente Luz se recordará porque estaba como diputada, bueno, aí hai unha parte que é moi importante a hora de afrontar isto e que por outro lado é obligatorio de cara a 2025 habría que afrontar o cambio de todos os contadores de auga a contadores inteligentes como son os eléctricos e iso facilita despois muitísimo todo o que é a xestión da auga porque lóxicamente podes ir seccionando onde se está consumindo, quen fai consumo, quen non fai, e casi con carácter inmediato. E entón tamén se poden ir poñendo outros contadores de control dos distintos ramales, ver se eses contadores están funcionando, se non están funcionando os outros contadores e o contador, digamos, de orixe conta, aí pasa algo, ou hai unha rotura, ou hai un roubo de auga, que tamén se dá. Entonces, bueno, aquí detectaronse. Sí, aquí se tense detectado e tense sancionado, non é unha cuestión que, pero sí que se ten feito. Pero bueno, en calquera caso xa digo que o tema este, igual que o dos residuos, é un mundo casi por explorar agora e que temos que afrontalo, bueno. Por parte do Grupo Popular, hai algunha cuestión máis, non? Parte do Grupo Socialista? Sí, unha cuestión. Estaba previsto abordar algunhas obras en algúns centros sociais, agora que non chove. Sí, con eso estamos. É verdad que hai, vamos a ver, nós temos aí dúas cuestións no que ten que ver cos centros sociales. Aquelas melloras que facemos exclusivamente con fondos municipais, o sea, que nós facemos toda a intervención que hai que facer ali, e outras asociacións que son beneficiarias de subvencións, de asociacións de veciños, e que permiten tamén a remodelación, no caso de Gundiás, por exemplo, que fostes o ano pasado, beneficiarios, varias asociacións, pero bueno, no caso en concreto de Gundiás, nós o que facemos é complementar para facer a totalidade da inversión que hai que facer. No caso de Gundiás non estamos en esa circunstancia, estamos en outra circunstancia familiar, e en outras sí que estamos en esas circunstancias. Que sucede? Que ainda estamos esperando resolucións desas concesións para ver en conxunto xa a solución para elas, non? Pero, bueno, como temos sucedido outras veces e cada vez está sendo peor costumbre e peor práctica, tardan máis en resolverse as subvencións e, entonces, se non se resolven de forma inmediata, vamos empezándolle e dando salida xa a outras cuestións, pero con unha dificultade tamén importante que é o das empresas. É verdad que estamos todo o día detrás de empresas para que nos den orzamentos para traballar. O sea, é auténticamente desesperante. O sea, eu comento moitas veces que eu recordo aqueles anos nos que había cola de empresas no Concello para pedir traballo. E agora mesmo estamos nós na cola de todas as empresas para pedir a ver se, por favor, nos veñen a dar un orzamento. Entonces, esa é a situación na que estamos agora. Entonces, temos varias cuestións que son de executar, agora precisamente que non chove, algunhas que son de impermeabilización, por exemplo, a cidade deportiva, con unha subvención que temos que justificar ademais, e que hai que facelo, cubertas, que hai que facer arranxos. E estamos así chamando as portas das empresas. Claro, aquí sería simplemente a cuberta, que a mesa se conseguiu con a subvención. Sí. Algúna cuestión máis? Bueno, pois non habendo máis asuntos que tratar, pechas a sesión ás 20:46 horas do 31 de xullo. Para todos aqueles concelleiros que non foron de vacacións, pois boas vacacións, aqueles que podan disfrutar ahora no verán, os que xa viñeron delas, pois benvidos a traballar no mes de agosto e en todo caso, bueno, pois desexarlle un bo verán. Pois moitas gracias.